este ano pois é facer unha lectura variada do que a sociedade en sí, non circunscribir só o ámbito cultural e literario, pois o que a figura de Rosalía, que aí ten a súa importancia, pero queremos facer partícipe a toda a sociedade pois do que da figura da nosa muller pois máis destacada nas letras. En este aspecto, escollemos unha serie de mulleres que destacan pois en diversos campos. Precisamos a bravura das mareas e o salvaxe das montañas. Precisamos todo do que falou e todo o que foi Rosalía de Castro. Que feira, rapazas, si cantas faremos. Festiña por fora, festiña por dentro. Pasín os montes, montes e valles, pasín llanuras e soledades. Interminable precesión de mortos, un sen corpo no máis, outros no espírito. Medroso vento que pasa, os pinos xigantes move, e a voz que levanta triste, outra máis triste responde. Por eso me chaman Rosa, máis a do triste sorrir. Despois xa non sentín máis tormentos, nin suben que era dolor. Cando foi, iba sorrindo. Cando veu, viña morrendo. Se a vernos marica na tronte viñeras, a festa do seixo na beira do mar, ti rirás, marica, cal nunca te riches debaixo dos pinos do verde pinar.